Bueno, bos días a todos, benvidos a Carlos, director da revista do fútbol feminino galego, benvido a Piris, presidente do UMIA Club de Fútbol, bueno, Juan Carlos como concelleiro de deportes deste concello. Bueno, eu creo que para Ribadumia, para min como alcalde, pois de alguma maneira é un prazer pois poder presentar esta cuarta gala do fútbol feminino galego 2015-2016 e tamén a quinta entrega de premios de fútbol feminino. As anteriores galas foron en concellos como Lugo, Tomiño e Ames, e os quintos premios se habían presentado en Coruña, Lugo, Tomiño e Ames. Digamos que este é o único evento en Galicia, é un dos poucos a nivel nacional dedicado exclusivamente ao fútbol feminino. Agradecer a Carlos, director da revista do fútbol feminino galego, que pensara neste concello en Ribadumia para celebrar esta gala. Dicir que esta gala coincide coa nominación dunha xogadora do UMIA Club de Fútbol que pertenece a este concello e aparte que ten unha longa historia, unha longa historia e gran tradición do que, bueno, pois Piris de alguma maneira pois é o presidente desta entidade. Xogadora que entendemos que é moi representativa e emblemática no fútbol galego, que é Miriam Domínguez. O Concello de Ribadumia cree no deporte en xeral e, polo tanto, na promoción e fomento do deporte. E por iso apostamos por esta gala. É importante para Ribadumia o desenrolo do fútbol feminino, tanto para o deporte como na búsqueda da igualdade entre homes e mulleres. A gala, na súa traxectoria, na súa historia, ten presentes nomes moi destacados e importantes no deporte da nosa terra. Por exemplo, Vero Boquete, que é xogadora galega internacional, Maripaz Vilas, que é xogadora do Valencia Club de Fútbol. Esta edición traerá a estas xogadoras, pero tamén a outras moitas que pelexan polo deporte dende distintos puntos da xeografía galega, pero tamén dende o país veciño, dende o norte de Portugal. Durante a gala entregaránse premios a mellor xogadora galega da tempada, ao mellor equipo feminino, ao mellor técnico galego e así ata chegar a un total de 28 categorías de premios. Esta orde de galardóns este ano introduce algunha novidade e inclúe a mellor promesa da tempada e o mellor gol da tempada tamén. Para este concello é unha honra poder acoller este evento deportivo e trasladar así o noso recoñecemento a todos estes clubes, xogadoras, técnicos, a todas as persoas que forman parte fundamental do fútbol feminino. Todo isto fai que, bueno, pois Ribadumia este máis alá dos nosos lindes e sexa unha referencia no ámbito deportivo a poder ser, ou se é posible. Xa non só pola gala, senón tamén por toda a canteira de deportistas que temos neste concello, pois este concello está involucrado no deporte en xeral, pero, vamos, para nós como concello é unha honra poder contar con esta gala do fútbol feminino que ao mellor Piris nos pode contar xa algo máis, pero que xa ten moita historia, xa houve un clube de fútbol feminino xa fai moitos anos. E pola nosa parte, pois pouco máis podemos dicir. Moitas gracias por estar hoxe aquí. Carlos nos pode comentar algo máis, despois Piris tamén nos pode dicir ou nos pode facer algún comentario. E o Concello de Ribadumia unha vez máis aposta polo deporte, aposta polo fútbol, neste caso o fútbol femenino, e repetir unha vez máis e agradecer que contarades con Ribadumia para esta gala. Creemos que é moi importante para o fomento e para o deporte en xeral. Moitas gracias.
Bueno, moi bons días. En relación a respostar ás palabras do alcalde, pois realmente quen estamos agradecidos de estar aquí somos nós precisamente. É moi difícil organizar cousas, existe un discurso xeralizado na sociedade, nas institucións, en relación á igualdade, pero ese discurso moitas veces non vai aparellado a feitos, non? E o que acaba de facer o Concello de Ribadumia realmente é posicionarse claramente con feitos e non só con un discurso a favor da igualdade, do deporte e da muller. Entón, eso realmente ten un valor infinito, polo que sempre lle estaremos agradecidos. Nos, desde o que representamos como unha publicación mensual desde hai xa máis de 3 anos, pero sobre todo por a ilusión que a nos comunican as futbolistas, tamén por elas. E polo tanto, Ribadumia, que non que xa estaba no mapa do fútbol grazas ao equipo de terceira división, que é moi importante, sobre todo o despliegue que se fai sobre esa categoría desde o punto de vista da comunicación, agora, e polo menos por un día, vai a ser a absoluta capital do fútbol feminino galego, día 30 de decembro. Dito isto, bueno, o que tamén temos que comentar é a conexión desde o primeiro momento que houbo no aspecto organizativo tanto co alcalde como os membros implicados da súa corporación neste evento, a concelleira de eventos, a concelleira de igualdade, principalmente tamén porque foi con que máis contactos tivemos o concelleiro de deportes Juan Carlos, non? E tamén que hoxe está aquí o presidente, co UMIA, a través do responsable do seu equipo feminino, da sección feminina, por falalo de mellor xeito, Félix González. Todo este conglomerado permitiu que aquí a fluidez das ideas e a posibilidade de organizar isto, e creo que vai a ser un éxito, creo que pode ser a gala máis bonita que das 4 que se fixeron, pois teña lugar aquí. En relación aos premios, bueno, pois o alcalde comentou perfectamente como é a gala, que tipos de premios hai, tentamos abranxer todas as categorías, que non quede ninguén fora deste evento, por lo tanto están desde as xogadoras da primeira división até as xogadoras do último chanzo do fútbol galego, que é a segunda división galega. Aquí en Barrantes, en Ribadumia, pois tamén vai haber unha representación, lóxicamente. Antes, cando estábamos aquí falando ao principio, estábamos pensando en referencias que existiron na gala. Neste caso concreto, unha das finalistas que ao premio de mellor xogadora galega de primeira división, perdón, o premio de mellor xogadora de primeira división galega vai a ser Miriam Domínguez, que vai a competir con outras dúas xogadoras por ese premio, con Alex Pichel do Valladares e con Noemi García do Val. Pero é que Miriam, ademais, non é a primeira vez que opta este premio. Xa na gala que fixéramos en Tomiño foi candidata, que naquel momento gañou Nerea González Cuquejo, que xogaba no Orzán. Pero tamén lembrei que en relación aos primeiros premios que se fixeron, o UMIA ten tamén outro referente. Falando precisamente con Pichelo, o presidente do UMIA Club de Fútbol, estábamos lembrando que House, a porteira House, foi premiada, non era gala, pero si foron os primeiros premios que entregamos na Coruña, foi premiada como a mellor xogadora galega desa temporada entre os equipos da segunda división cando ela militaba no Barbadás. Por lo tanto, as referencias, as implicacións que existen, ven a nivel particular ou ven a nivel xeral, que agora que antes tamén aludía o alcalde, co fútbol feminino, entre o fútbol feminino e UMIA, son máis que evidentes. Sobre o que dicía o alcalde, desas referencias que existían nos anos 80, bueno, ese é outro dos motivos tamén que nos trae a Ribadumia, non? Sempre buscamos que unha gala non sexa un sitio ao show, non? Sino que realmente teña algunha significación. E hai xente que leva moitísimos anos loitando polo deporte feminino e particularmente polo fútbol feminino. En este concello isto levase facendo desde, pois, polo menos aí 40 anos. E ademais non foi só aquel feito aillado
de un equipo que foi o Umia que xogou cando nin había ligas, nin había unha competición estructurada, sino que tempo despois houve outro equipo xa co fútbol galego estructurado, cunha liga galega que foi o Salnés Lois, que tamén chegou a xogar aqueles partidos da liga galega no campo de aquí de Barrantes. Polo tanto, está moito máis que justificado por razóns históricas que a gala tamén veña, que tamén chegue a Ribadumia, e por eso a nos aínda nos enche tamén de moito máis orgullo poder estar aquí. Non sei que máis podo dicer, simplemente ao mellor aspectos técnicos de que, a gala intentamos que sexa tamén, buscamos copiar do mellor, non? Entón, o mellor en principio que se fai desde o punto de vista organizativo no fútbol en este tipo de premios, pois é o que fai a FIFA. Entón, por eso que buscamos reproducir esquemas tanto da organización dos seus premios, da gala FIFA, e aplicalos aquí. E así, por exemplo, cando damos premios, que ademais son premios a nivel global, como o de mellor adestrador galego, o de mellor xogadora galega de segunda división, o de mellor xogadora galega, o facemos tamén de un xeito moi democrático, porque non é por designación de que nos xuntamos xente do Consello de Redacción da revista, ou nos xuntamos xente da organización da gala, para dicir, a quen lle damos? Non, isto ten un proceso previo que parte das votacións de adestradores e primeiras xogadoras ou xogadoras significativas dos clubs da categoría sobre a que se vota. Entón, a partir de aí, son eles sempre os que toman as decisións, e a organización o único que decide é un único premio, que é o premio a trayectoria histórica. Sempre, e antes o estábamos falando, unha das razóns pola que a gala ten que estar en Umia, e de feito está en Umia, era por esa conexión histórica, pois nós nos premios tampouco queremos perder nunca esa conexión histórica. E quería facer mención nese sentido a que este ano, os premios nesta categoría foron dados anteriormente ao cargo que o gran equipo na historia do fútbol feminino galego, o único que gañou 3 campeonatos de España, e que forneceu a selección galega de moitísimas xogadoras que a levaron a gañar o primeiro campeonato de España de seleccións territoriais no ano 1985. Despois dela foi a familia Ferradás, que foi fundamental, foi seminal na formación, na creación do fútbol feminino en Vigo a partir de finais dos anos 60 do pasado século, e o ano pasado foi a gran xogadora dos anos 80 do fútbol español e primeira capitana da selección española no primeiro partido que xogou a vermella, la roja, perdón, na Guarda contra Portugal no ano 85, Inma Castañón. Este ano volvemos a Vigo, e quen vai a recoller o premio esa trayectoria histórica é probablemente quen podemos considerar como a primeira xogadora galega de carácter semiprofesional. Tamén estivo naquel campeonato de España que gañou a selección galega en Barcelona, no Camp Nou, e tamén formou parte daquel gran cargo, e cando o fútbol galego se acabou aquí, pois María Teresa Andreu, que tamén foi outra persoa fundamental na conformación do fútbol feminino en España na época na que o presidente da federación era Pablo Porta, pois acabou xogando en Cataluña e con contratos de traballo que lle permitiron estar ali, pois como digo, de un xeito semiprofesional. Esta persoa é Geli, era unha defensa moi importante, de un poderío físico moi grande, tamén dunha calidade técnica e dun golpeo de balón impresionante que a fixo unha futbolista singular naquela época. Sin moito máis que dicir, porque prácticamente, salvo que querades preguntar algunha cousa tamén sobre a gala, pois que vos poda contestar, hoxe me gustaría mencionar outro feito que neste momento, que para nós é feliz, porque estamos presentando un evento destas características que tamén axuda a crecer o fútbol feminino, é un momento malo para outra xogadora que hai 2 anos na gala de Tomiño, pois podemos considerar que foi a raíña daquel día porque se levou 3 trofeos. Estou referíndome a Nair Lomba, a xogadora do Español, que hoxe estará pasando pola sala de cirurxías por unha rotura de ligamentos que sufriu no último partido, na última xogada do último partido de Liga antes das vacacións, na que o Español xogou contra o Betis, e aproveitamos tamén para aquí para desexarle o mellor tanto ao médico que opere ben e que estea outra vez nos campos de fútbol o antes posible, porque é outro dos nosos grandes referentes do fútbol e que onte tamén estaba moi ilusionada por estar coa selección galega xogando o partido da Lomba. Máis que iso, pois
pois agradecer novamente a vosa presencia e sobre todo que o Concello de Ribadumia tamén nos teña aquí. Gracias, Carlos. Sí. Sí. Comentas. É que se comentaste vos todo, que abajo me queda a mí agora que comentar. No, pero... Pois nada, que sí, que me parece francamente ben pola trayectoria que futbolística que hai no Concello de Ribadumia. Estamos falando de un club, Umia, que vai en 7 anos vai a facer 100 anos de historia, que é moi importante. Estamos falando de un equipo femenino que me decía o alcalde, que xa creo que debe ser sobre os 55, 60, porque eu era neno, pero un neno xa de 12 anos ou algo así. Creo que foi sobre os anos 60 cando surgeu o primeiro equipo de fútbol femenino de Ribadumia. Tardaron anos en volver a coller un impulso importante, pois sí, pero agora penso que ahora mismo temos un equipo moi apañado de femenino, con serias aspiracións de querer seguir crecendo como se poida buenamente, ofrecéndolle cariño ás mulleres, que é o que hai que darlle ás mulleres, hai que darlle cariño en general, non ás futbolistas nada máis, en general. Eso, que me alegro moitísimo pois que se faja gala aquí no Concello de Ribadumia. Gracias, Piris, gracias, Carlos. Bueno, damos por terminada esta presentación, pero dicir unha vez máis que, bueno, efectivamente Ribadumia, o Umia Club de Fútbol, ten unha historia importante no fútbol e no fútbol femenino. Por lo tanto, eu creo que esta gala que está xustificada, máis que xustificada, e aparte deso, pois, agradecer novamente, Carlos, que pensarades en Ribadumia, porque, bueno, pois isto de alguma maneira pois axuda a engrandecer un pouco máis este concello, lle dá unha oportunidade de que se poida coñecer un pouco máis alá, e lle dá a oportunidade de promocionar máis o deporte, que é unha área na que o Concello de Ribadumia está apostando fortemente e ten que, de alguma maneira, esforzarse aínda algo máis para conseguir mellores e máis grandes obxectivos. Moitas gracias e bons días.